O que viñamos presentar nesta rolda de prensa foi justamente as actividades que a Deputación da Coruña vai realizar con motivo do Día Europeo das Linguas, que é mañá, 26 de setembro, e as actividades que se van facer ao longo desta semana, Semana tamén Europea das Linguas, en que queremos recoñecer a diversidade lingüística, en que queremos valorala, en que queremos fundamentalmente facer un esforzo para transmitir a toda a sociedade en xeral a importancia das linguas, a importancia non só da aprendizaxe a nivel comunicativo, que poida servir para relacionarnos con outras persoas cando viaxamos ou cando outras persoas están aquí entre nós de outros lugares, de outros países onde non falen a nosa lingua, senón fundamentalmente a necesidade de no día a día que todo o mundo poida aprender varias linguas, porque é a maneira de abrir as portas e abrirse a culturas diversas. É a posibilidade que temos de empatizar, de solidarizarnos, de coñecer distintas realidades. É o que sempre dicimos cunha frase, cun exemplo, que é o lógico, que é para plurilingües fundamentalmente nosas, persoas falantes de linguas minorizadas, que somos as verdadeiramente plurilingües, porque temos que sempre facer un esforzo duplo, un esforzo constante para aprender outras linguas. Moitas veces o mundo parece bastante injusto, os falantes de linguas moi maioritarias parecen que con falar isa xa abonda o mundo, e o mundo ten esas linguas están relacionadas con toda esa riqueza cultural que traen detrás. Por lo tanto, é lógico e nós temos que propiciar todo tipo de intercambios. Unha das experiencias que tivemos, e a que se presenta mañá no Colón, a través dun documental que dá conta do que foi o proxecto Tosca, un proxecto realizado pola Capital Europea da Cultura, que foi no seu momento Donostia, no ano 2016, e arredor justamente desa Capital Europea da Cultura houve 7 realidades lingüísticas diferentes que se uniron justamente para facer un proxecto de intercambio lingüístico e cultural. Eses países, eses lugares foron Galiza, en que tivo a representación a Mesa de Normalización Lingüística, foi a terceira galega, tamén Frisia, Gales, Irlanda, o País Vasco, Cornualles e Escocia. Do que se trataba era de que creadores, creadoras de distintas disciplinas tivesen un intercambio e pudesen facer unha estadía en distintos países para justamente facer unha mestura das culturas e poder tirar de todo o proveito. No noso caso, no caso galego, foi Belén Taxes, actualmente a voz de Luarna Lubre, a que estivo en Irlanda, que foi ali a facer justamente un estudo sobre a poesía, os cancioneiros e a música, e aquí veo unha artista plástica, Lúnez Fris, que estivo entre nós facendo cantidade de postais, de debuxos, de cadros, onde quedou totalmente impresionada con que foi a cerámica de Sargadelos, que foi un dos motivos fundamentais da obra que realizou, feita e pensada no noso país. Naquela fixemos un encontro no Concello de Rianxo, e de todo ese proxecto editouse unha guía, que é este libro, unha guía imperfecta, que é unha proposta que intenta ser unha proposta práctica de intervención para que os axentes culturais e os axentes lingüísticos poidan axudarse nela e promover justamente as linguas minorizadas, as linguas que teñen máis problemas, as linguas que non teñen Estado, as linguas que necesitan unha especial protección. E diso saiu tamén un documental que é o que veremos no Colón. E como ficamos convencidas e convencidos, e non estábamos xa, de que as linguas minorizadas necesitan ese apoio e esa protección, desde a perspectiva da Deputación da Coruña, xa levamos meses, como sabedes, traballando nesa ordenanza da lingua, que se aprobou definitivamente neste pleno do mes de setembro, despois de pasar por comisións en diferentes ocasións, de sufrir alguna revisión, é unha ordenanza de lingua que entendemos que é un paso adiante fundamental. Unha institución como a Deputación da Coruña que non gozaba dun regulamento, dun organigrama, dunhas directrices, dun protocolo para como actuar, para que a nosa lingua sexa sempre a lingua principal, a lingua de comunicación, e para que se garantan os dereitos das persoas que queren utilizar o galego coa administración. O sea, que entendemos que é un paso fundamental. E, para alén desta actividade, xa digo que quero chamar a toda a sociedade da Coruña, da comarca, a todo o mundo que poida que asista mañá justamente a este acto no Teatro Colón, a esta proxección deste documental mañá ás 8 da tarde, e
A parte disso, durante toda a semana, a Deputación da Coruña vai facer os seus obradoiros Fálame, que xa van pola súa 8ª edición. Son obradoiros para aprender nun día pequenas cuestións relacionadas con linguas diversas. Aquí justamente se achegan moitísimas persoas que o que queren é ter unha pequena primeira impresión do que significa unha lingua e unha cultura. Daquela, veñen persoas especialistas, persoas que coñecen moi ben esa realidade, para dar o que son pautas básicas sobre esa lingua e pautas básicas sobre esa cultura. A verdade é que é unha experiencia que funciona de maneira moi boa, normalmente escollense 3 linguas cada ano, e fanse ao longo de toda a semana estes obradoiros. No caso, neste ano, as linguas escollidas son dinamarqués, checo e catalán. Van ser as 3 linguas en que as persoas que xa se apuntaron moitas, a que hoxe ainda poden facelo, as persoas que xa o fixeron a través da páxina, que van poder asistir a estes obradoiros. E continuaremos ao longo de todo o ano vendo de dar continuidade a esta necesaria defensa das linguas minorizadas e, no noso caso, por suposto, do galego como lingua que precisa un especial apoio por parte das administracións, por parte das institucións. E xa sen máis, o que pasa